fuego directo con leña. Este forno ten 100 anos. Máis de 100. Tú ves, por aí quéntase, pasa a cámara aquela que vai a ser de cocción, o lume, tens que barrer con os restos da combustión, as muxicas, pasar a mão como faría a miña nai, como os avós, sería muchísimo, e non quedaría tan ben. Digamos que isto é unha incorporación fundamental, non? É unha masa de tal. E pois estas potas que temos aquí de cocción, esta é a masa madre. Ves? Que nos cocemos todo con masa madre. Esa é a famosa masa madre que é o fermento. O fermento dos nosos abuelos e bisabuelos, os que faguían antes o pan, deixaban a masa do pan que lle sobraba, de un día ou dous se iban incorporando fariña e todo eso, non é? Sí. Entón, mantiñano aí, ben metido en fariña, e ese era o fermento, era a levadura natural. Agora temos unha maravillosa máquinas que o que fan é isto. Ves? Ese é a masa madre. Ves? Sí, porque moitas cosas ven e nos actuamos con... Deixanse levar... Correas, entendes? Sí. Eso que non é. Armario de reposo, e unha vez que repose, forno. Hola, María. Dani, Ava. Esto é mellor dir, nos empezamos a 7 da tarde. A 10 da noite, 9 da noite, empezamos a meter a primeira jornada. De almendra, crema.